acompañádesme nun proceso de pensamento propio. Nace de todo isto das escolas, non? É que xa se activan lembranzas e cousas, o algoritmo vaiche poñendo cousas, sí. Onte vin en Twitter que o conselleiro, Román Rodríguez, tuiteou isto: reforzamos a colaboración coa Fiscalía de Galicia para avanzar en cuestións como a loita contra o acoso escolar, a prevención do absentismo ou o apoio ao profesorado. Xuntanza coa nova fiscal superior para sumar esforzos, compartir experiencias e mellorar protocolos. Moi ben. Eu daquela dixo, e desde cando o conselleiro de Educación se reúne ca Fiscalía? E como xa eu tiña todo isto activado na mente, fun buscar. E a raíz desto do plan director e tal, dixo, como é daquela a intervención das forzas e corpos armados? Vou falar, que isto tamén é importante, falar con linguaxe política auténtica. É dicir, forzas de seguridade, forzas da orde, corpos armados nas aulas. Daquela atopei que a min xa me sonaba algo así no 2024. En Galicia, esta é unha noticia do Faro de Vigo, que di o seguinte: la vigilancia en el entorno de centros escolares para evitar actividades delictivas se saldó con más de 11.000 intervenciones de la policía que permitieron, además, desmantelar 15 puntos de venta de droga. 11.000 intervencións da policía na contorna de centros escolares. Na contorna máis dentro. E aquí di a noticia: estos controles forman parte del plan de convivencia de educación. Forman parte do plan de convivencia de educación. En Galicia, o plan de convivencia de educación ten totalmente integrado a idea da intervención dos corpos armados na escola. A mí non me parece un tema menor. 11.000 intervencións. Botei máis ou menos a conta nun curso escolar. Quere dicir que cada semana de 2024, nun concello de Galicia, nun centro escolar, houve unha intervención dos corpos armados. E decía eu, vale, intervencións hai moitas, pero aquí a noticia é así, pero hai que ler e atender. Xa nos di que 4.000 foron charlas centradas na ciberseguridade e el acoso escolar. Un 25% máis que no curso anterior, que tamén me parece significativo. E daquela, eu dixo, atopo esta idea de que o conselleiro se reúne ca Fiscalía e aquí podemos usar linguaxe política e dicir, estamos transformando o conflito escolar nun conflito xurídico penal. Linguaxe política. Vale, isto foi o punto 1. No punto 2, repaso e dixo, ostra, está normalizado e entra dentro do plan de convivencia da educación que interveña as forzas da orde. Hostia, sí? E isto é daquela penso. O profesorado. O profesorado eu vexo hai pouco nunha prensa que aquí non o teño, vale? Nunha prensa nosa, gallega, falaban de que cada vez hai máis violencia verbal, chegando á física, por parte do alumnado e tamén das familias. E cando se di alumnado e familias,
eu aquí quero deixalo claro. O profesorado é unha autoridade. O alumnado son suxeitos sin capacidade política plena. Todo o que se transfire ao alumnado transfírese á familia. A relación, para seguir con linguaxe xurídica e política, a relación das nais, pais, titores, das persoas menores, tamén está regulada pola lei de patria potestade. E é inevitable que as obrigas dunha familia batan coa autoridade que está todos os días con eses menores transferindo ordes do poder. Porque se é unha autoridade, isto é o que hai. A linguaxe emocional, a mestra, é moi bonita. Pero 11.000 intervencións policiais en centros escolares nun ano. Cona. E aquí, volvo a pensar, é acto. Hai un momento no que o profesorado pasa a ser autoridade. En Galicia, no 2013, no 2008, a Fiscalía fai como aquela primeira proba. Se poñen contentos, pois nós, e no seguinte paso, facemos os policías. É que, perdón pola retranca, pero, en fin, no 2013 pasan a ser autoridade. Vale? E aquí eu viñen lendo cara atrás, sí, conselleiro, intervencións policiais, profesorado como a autoridade. E agora veño lendo cara adiante. Daquela. A autoridade, nun momento, empeza a requerir de que outras autoridades, e con máis poder ou máis poder de intervención, corpos armados, sí, interveñan. É dicir, nós non podemos, é lóxico, o Estado, o poder di, pois temos máis autoridades para isto. E entra a policía. E chamámoslle prevención. E celebrámolo. Eu a primeira, está moi ben. Hai que previr. Na infancia hai que previr. Está ben que a infancia sepa o que é un delito, o que non é un delito, a que idade teñen responsabilidade penal, isto está ben. Mais, na miña opinión, se xa hai unha autoridade na aula, que ademais está formada para a docencia, que teñen o mestrado ese, que é unha cousa loquísima, teñen que ter capacidade de formar para a prevención. Esta era a opinión persoal. Pero, bueno, daquela, o Estado responde. Temos un corpo de autoridade que está sendo víctima daquelas persoas sobre as que nós delegamos para que exerzan a autoridade e intervimos. E daquela comezamos a ver a infancia como un problema social. A infancia é un problema, é un perigo para aquelas autoridades que deben facerse cargo socialmente delas, non da crianza, senón desa formación e tal. E se seguimos cara adiante hasta onte, dámonos conta que o que eran problemas escolares xa os convertimos en problemas xurídico-penais. Que pasa aquí? Chamámoslle prevención, pero a prevención medra. Deixa de ser prevención para ser vixilancia e control. Non se esconden no 2024, dino. Intervencións de todo tipo para mellorar a convivencia e a seguridade. Chámanlle convivencia, pero dentro da convivencia hai un plan que inclúe corpos armados que é vixilancia e control. Porque a linguaxe é moi importante. É como a usamos tamén. Eu daquela digo, isto podería dar nalgo que históricamente se viu que é un estado de excepción normalizado. O estado de excepción normalizado é a cadea.
Nas cárceres non opera a lei, nin non opera ca lógica social. Esas persoas teñen dereitos, mas non todos nin se executan da mesma maneira. Daquela. Medida un estado de excepción é dicir, cando o país ou unha institución, neste caso a escola, non consigue o normal funcionamento, buscamos o problema. E aquí o profesorado está aí no Twitter e sai na prensa. O problema é a infancia. As familias por unha cuestión tamén xurídica. É que os menores non se poden defender, non teñen voz, logo teñen que entrar as familias. Non queda outra. Vale? Temos unha institución que non pode acadar o normal funcionamento por culpa dun sector da poboación. E tomamos medidas excepcionais. E chamámoslle prevención ou chamámoslle o que vos dé a gana. Podenlle chamar educación. E chega un punto onde esas medidas excepcionais, ese estado de excepción, queda normalizado. E entra a ser parte dese plan de convivencia de educación. O que foi excepcional agora é estructural. Dentro desa estrutura de poder, de autoridade. E a min isto non me parece un tema menor. Pareceme moi grave. Porque podemos dicir que, ademais, na noticia dicía, ante o éxito, están pensando en que entre tamén a policía local. Tamén dentro da policía local, outro corpo armado, formar persoas para que xa interveñan, porque xa están máis cerca, nas escolas. Cal é o éxito? Ante o éxito. Cal é o éxito? Que se toman medidas excepcionais onde os corpos armados interveñen na escola e cada vez teñen que intervir máis. O sea, o éxito é que intervén a policía e canto máis intervén, máis ten que intervir. Ai, daquela nada. Ai, daquela eu pensaba que se tomaban medidas excepcionales e as cousas melloraban e xa está. E daquela institución podía funcionar con normalidade. Ai, non. Pois daquela xente debe ser ben lista ou ben tonta. Porque se o éxito é que canto máis intervén a policía, máis ten que intervir, metemos novos corpos armados ás escolas, o profesorado cada día queixase máis, bueno, pois ao mellor temos unha institución que xa está nun estado de excepción normalizado. Porque que a policía interveña nas escolas non é normal. E debería ser algo excepcional. E se en algún momento houbo problemas polo que sexa, podemos tomar medidas excepcionais, pero se non funcionan, e cada vez necesitamos máis, eso non é éxito. Se non funciona, porque aquí non se valora que está sendo inútil a intervención de corpos armados nas escolas. Non, isto non. Non, é o normal. Que hai control e todo vai a peor? Máis control. Pero en realidade, que a poboación sexa disruptiva cando se está intervindo con autoridade é unha resposta totalmente lóxica. E despois, cando din a sociedade non empatiza con nós, é que é moi difícil, quero dicir, a sociedade non ten a linguaxe política para dicir isto que eu dixen. Pero as persoas temos un instinto moral. É moi difícil que as persoas empaticen cando se está intervindo a escola así. Tampouco imos empatizar con adolescentes que efectivamente son moi disruptivos. Non é que empaticemos con eles. Pero,
se normaliza que se interveña así a escola, hai unha frialdade e unha indiferencia social que corresponde non a que non nos importe, senón a unha resistencia pasiva. Non podemos apoiar que se interveñan as escolas así. E, en certo modo, tampouco podemos opoñernos. Quen se opón? As familias, as que isto as toca, non? Porque están tocando o menor e a familia ten que intervir por ese menor. E son as únicas. E daquela que di a escola. Os nenos non se someten e as familias defenden iso. É moi fino, pero é tamén moi real. Eu ordeno así os meus pensamentos. Eu espero que vos sirva. E tamén que reflexionemos. Se tantas medidas, cada vez todo é peor, afrouxar, humanizar. E esa autoridade, cando se ve como referente pedagóxico e intelectual, que actúe como tal. Porque se pode ser autoridade e non estar, facendo de todo intervención e burocracia. Que se queixan da burocracia. Pero as autoridades precisan desa burocracia. Mais, dixeno noutro vídeo, se non atopamos a motivación, porque esa burocracia é a intervención estatal sobre a infancia. 11.000 intervencións da policía nas escolas é a intervención estatal sobre unha institución que debe coidar a infancia e non administrala, vixiala, controlala e intervir sobre dela. É biopolítica. É a biopolítica máis cruel e tamén a máis efectiva. A que se exerce sobre suxeitos sen capacidade política plena que están en desenvolvemento e que se pode influir de outra maneira neles. Hasta aquí o meu pensamento. É pouco sirvo para pensar.